Que hai, familia? Hoxe vamos a comezar prendendo o forno porque vamos a precisar meter aquí a nosa receita. 210 por riba e por baixo, traballando. Vamos facer unha torta, pero non unha torta calqueira. Vamos facer unha torta de queixo, desas que gustan en todas as casas. E esta seguro que a vades a repetir. Vamos facer unha torta con nata, queixo crema, ovos, un pouco de fariña de millo, azucre e un breve de marmelo e canela. Pero vamos a facela un pouco especial, vamos a facela nosa. Vamos a facela cun queixo Arzúa Ulloa. Rafa, consíguesme o queixo? Oído na queixería, chef. Se queres queixo Arzúa Ulloa, eu vouche levar un queixo que quita o sentido. Que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Aí está. E aí vai un chiste de aperitivo antes de comezar a cociñar. Dúas vacas rubias que lle di unha a outra: iso de que as rubias somos tontas é un cliché. E di a outra: que si quero ou que si teño. Estou con Carmen, responsable de Queinaga, non? Queixo natural de Galicia. Queinaga, aquí en Curtis. Preciso levarlle o cociñeiro a Miguel queixo Arzúa Ulloa. Vos facedes este queixo, non? Sí, desde fai máis de 25 anos. 25 anos. Cantas vacas tendes? Pois xa non sei exactamente o número, pero en ordeño sobre 500. 500. Pode ser, pode ser. Pois xa tes moito ganado, non? Que diría outro o do chiste. Que tipo de vaca é a que dá este leite? Pois aquí concretamente temos a raza frisona e menos cantidad Jersey. Que é esa máis castaña, non? Sí, bueno, é a castaña, marrón. sí. Como é o proceso para chegar a este queixo? Mónxese as vacas, Sí, e a continuación? El leite enteira, Sí. que logo pasteurizamos e se añaden os fermentos, o cloruro e o callo na cuba, donde o proceso de elaboración está entre 2 horas e media, 3. Vale. Hasta que entra en prensa, que tamén pasa outras 2 horas, máis ou menos 2 horas e media, e logo pois xa se saca do molde, se pasa por un antimofo e a cámara de conservación. Cantos días? Un mínimo de 6 días de maduración ten. 6 días de maduración. Vale, unha receita que me poidas aconsellar con este queixo? Pois Ou como che gusta a ti comelo? Para tarta de queixo iría estupendamente porque normalmente non se usa queixo, usas outros tipos de queixos e esta como que sería un pouco distinta, máis personalizada. Pero tamén se pode tomar con mel, marmelo, noces, bizcocho, pan, a mí incluso me gusta con pan, co que máis. Eu sei de algún do equipo, o que está detrás da cámara concretamente, que o come así a cuña enteira, a puñados. Enteira. Por certo, unha curiosidade que quería saber, a corteza cómese? Sí, é comestible tamén. Vale, porque Podese lavar e comer, hai que non a come, pero se podría, sí. o de fora é queixo tamén. Sí, claro, está un pouco máis seco e ten un pouco máis de consistencia, pero bueno, que Pero todo queixo. A isto non corteza pasa- vaina facendo co paso dos días, pero... Isto non pasa sempre, non? Hai queixos que teñen parafina por fora, que é outro material. Claro, pero para iso a parafina ten que ser de uso comestible. Vale, neste caso, Arzúa Ulloa de Queinaga. Graciñas, Carmen. Miguel, a ver que faz con este queixo e nos estaremos atentos, non? Posiblemente. Porque estáche boísimo, estáche bo. Gracias, compañeiro. A verdade que os nosos queixos de Galicia calquera está bo, pero eu teño unha especial predilección por o Arzúa Ulloa. Simplemente un anaco de marmelo, vamos. Isto non hai mellor sobremesa. Bueno, vou a comezar esta receita derretendo ou desfacendo o noso queixo. Temos aquí esta cuñiña de queixo, vamos a cortar en anacos, vamos a irse metendo a metade da tona, aquí, aí temos, máis ou menos a metade, e vamos a dar lume, aí temos. Vale, cortamos o queixo en anacos para que se desfaga moito mellor. Esta poderíamos facela tamén, de feito eu fago de vez en cando esta mesma torta co queixo
triturando, metendo o brazo batedor, e tamén queda moi ben. Quedan uns anaquiños de queixo polo medio que tamén son interesantes, que a min non me desagradan que queden. Pero, bueno, neste caso, para que sea unha torta máis lixeira, máis suave, pois vamos a desfacelos aí na tona. Vamos a ir engadindo aí o queixo. Moi ben. Eu creo que o cociñeiro sempre precisa, a hora de traballar, ter un pouco de enerxía. E para non baixar este punto de enerxía, creo que vou deixar para min, para ir dándolle mentras cociño. Que vos parece? Aí temos. Vamos con este último. Aí temos. Buah, que pinta que ten este queixo. Verdade que está. Aí temos. Vamos a limpar o noso coitelo. Moi ben. E aquí, agora, pouquiño a pouco, temos que ir desfacendo este queixo na tona. Dadesvos conta que teño a metade fora, porque quero enfriala rápido. Que encendo somente esa mitad, desfacendo o queixo nesta metade. Unha vez que está desfeito, mesturolle o resto da tona e así xa lle baixo a temperatura para logo metela na tarta e que non se nos callen os ovos. Vale, aquí, bueno, pouquiño a pouco que se vaya desfacendo o queixo para ter xa a primeira parte desta receita. Vos sodes de facer sobremesas na casa? Seguro que xa veredes ao final co sinxela que esta sobremesa a facedes mañán xa, porque son, sabedes, 4 ingredientes que temos na casa, que temos super fácil e que é moi sinxela de facer. E ainda por riba, co preve que llevamos a meter, ao final o que ven sendo é un pouco unha homenaxe a un queixo con marmelo. Simplemente que facemos o queixo nunha torta e o marmelo facemos unha salsa, un preve, para engadirlle despois a sobremesa. Vale, pouquiño nos falta. Vou ir collendo xa a ferramenta que preciso. Vou precisar un cunco, unha lingua e un batedor. Perdoade, pero é que non me podo resistir. Nin torta, ni nada. O queixo así está xa brutal. Que bo. Seguro que o noso compañeiro Rafa non truxo solamente este queixo que nos truxo para aquí. Seguro que el veu comendo polo camiño. Buah, que bo está. Bueno, listo, xa temos isto desfeito. Así que retirámoslo do lume. Aí está. Apagamos o lume e vamos a engadirlle o resto da nata, da tona aquí. Moi ben. Isto para lavar. E agora mesturamos ben ata que este todo incorporado e vaya baixando xa a temperatura. Aí temos. Moi ben. Vamos a pasalo para un cunco para que arrefríe antes tamén. Aí temos. Moi ben. Aproveitamos todo porque isto ten aquí un montón de sabor. E isto para lavar. Moi ben. Xa temos a primeira parte, quizás, por decirlo de algún xeito, a máis complicada desta receita. Aquí desfeito. Moi ben. Bueno, vamos co resto dos ingredientes. Temos aquí o noso queixo crema. Aí. Vamos a incorporar aquí o noso queixo. E isto para lavar. Sabedes que hoxe vamos a manchar ben pouco, Mesturamos un pouquiño. Aí. Moi ben. E agora vamos a deixar a lingua para un lado e vamos a traballar co batedor. Azucre. Mesturamos o azucre. Bueno, un pouco o azucre a min tampouco non me gustan as sobremesas que sean demasiado doces. Que teñan o seu punto xusto, pero tampouco que sean demasiado doces. Vale, mesturamos o azucre co queixo crema. Aí temos. Moi ben. Bueno, hoxe creo que me toca arremangarme ben. Vamos a arremangarnos para facer este postre. Aí temos.
Moi ben. Buah. Vamos a ir engadindo os ovos. Os ovos que vamos a coller un cuquiño pequeno e outro para botar a cáscara. Por que collo este cunco? Pois para que previr de que non me caiga ninguna cáscara aquí dentro da torta, vou ir escachando o ovo aquí e como teño que ir engadindos de un en un, vou escachando, engado e vou mesturando. E así xa non corro o risco de que me caigan unha cáscara do ovo dentro da torta. Moi ben, unha vez que temos un ovo xa mesturado, engadimos o seguinte. Vamos a facer así todos os ovos. Aí temos, que non caiga ninguna cuncha, ninguna cáscara aquí. E mesturamos. Sabedes que isto é algo moi sinxelo, algo que poden facer con nós os rapaces da casa e que é algo que poden facer incluso eles solos. Con tal que unha persoa maior se axude un pouco co forno, aí temos outro ovo. Pois poden facela perfectamente. Simplemente mesturar un pouquiño, sabedes que enseguida se mestura, aí temos. Moi ben, seguinte. Me gusta así de vez en cando unha torta como estas de queixo. De feito, esta mesma torta fago un montón de variedades diferentes, porque en algunha metolle como hoxe un queixo noso, Arzúa Ulloa, un queixo cebreiro, espectacular, ainda que é máis forte. Meterlle unha pequeniña parte do queixo, de meterlle un pouco de queixo azul. Eso para mí xa é brutal, porque é unha mestura de unha torta doce con ese puntiño salgado amargo dese queixo azul. E a verdade é que lle queda espectacular. Bueno, xa temos a mestura, vamos ca fariña. Neste caso, unha fariña refinada de millo. Unha culler. E nesta vamos a botar un par de culleradas. Así. E unha pelisca. Aí está. Isto reservamos. Mesturamos ben a nosa fariña. Aí está. É importante que agora non nos queden grumos, non nos queden esas boliñas que poden quedar no medio. Non fai falla ni siquiera tamizala, non? Podías tamén coller un coador ou un tamiz e tamizala. Non é preciso, se desfai enseguida. Xa podedes ver que isto se desfai soa. Un par de voltiñas. Aí está. Bueno. E agora vamos a incorporarlle, que xa agora refriou un pouquiño, a mestura do noso queixo Arzúa Ulloa ca tona do leite. E metemos aí, todo xunto para dentro e aproveitamos ben no cunco que non quede nada atrás, que non quede ningún sabor aquí atrás. Moi ben. Aí temos isto para lavar. Moi ben. Xa temos a nosa mestura, aproveitamos ben por todos os lados. E xa temos a mestura da nosa torta xa casi rematada. Moi ben. Vamos a pasar un pequeniño pano por aquí. Traballar limpo, sempre moi importante. Isto para o lixo e isto para lavar. Agora vamos a ir con un paso que é importante nesta torta. É un paso que xa veredes como vos vai axudar moito. É un truquiño. Temos o noso molde. Papel de forno. Normalmente meteríase o papel do forno así directamente. Que pasa? Este papel é moi duro, está moi seco, non? Pois o que vamos a facer é mollalo. Vinde comigo. Aquí, mollalo así un pouquiño. Vamos mollando e encartando o papel do forno. Aí temos. Inda que é un papel que ten como unha película de cera, como unha película aí que o protexe, pois sempre absorbe humedade. E agora xa temos un papel que está moito máis flexible, moito máis fácil de traballar, de moldear,
vale? Poñémolo aquí no centro. Aí está, e repartimos, tendo en conta que esta mestura vai a coller xusto hasta arriba, hasta o borde do noso molde, non? É unha torta que vai ben chea. Por iso temos que ter cuidado de que o papel non se nos quede curto por ningún lado. Vale, de repartilo ben, aí temos. Moi ben. Listo. Damos a última volta para que se mesture ben toda a masa da torta. Aí vai. Moi ben. E xa estaría lista. Vamos con isto por recedoiro e axudámonos agora da lingua. Vamos a verter pouco a pouco. Aí temos, pouquiño a pouco. E ca lingua vamos aproveitando. Aí temos. A cantidade xusta. Aí temos. Moi ben. Xa vedes que casi parece que vai a botar por fora. Nada, isto, a torta, agora cando a metamos no forno, vai a tender a subir un pouco. Sempre vai a subir un pouquiño, pero non vai a desbordar. Non vos preocupedes que xa está moi estudiada, moi medida para este tipo de moldes, un molde de 23, 24 centímetros, vai perfectamente para aquí. Bueno, vinte comigo, vamos a metela no forno. Vamos con moito cuidadiño. Aí va. Importante, cas dúas mans, para non virar nada fora, abrimos o forno e metemos a torta con moito cuidadiño. Aí vai. Aí temos. Que sea o que Dios queira. Bueno, vamos a darlle unha pequena limpeza a nosa cociña. Aí temos. E vamos a comezar co preve. Moi ben. Aí temos. Hola, veciño. Hombre, Isa, que tal? Como estás? Moi ben, mira que che traio hoxe, Ai, que ben. Unhas Oye, laranxiñas. É que este ano temos un lote de laranxas. Bueno, pois son moi bons, os cítricos son moi bons, non? E de mandarinas tamén na horta. Pero mandarinas ou mondarinas? Como lle chamades vos? Eu depende, do rápido que o digas. Ves tamén dixo mondarinas, así de miña aboa. Eu tamén son. Mandarinas. Oye, Mira pois, pa aí, sabes que iba a facer un preve de marmelo e canela, Sí. pero xa o teño feito con laranxa, vou facelo cas túas laranxas, xa verás, vou facer un preve pa... Teño unha torta de queixo no moi forno, ben. pero con queixo Arzúa Ulloa, Un Vale, queixo vale, genial. de sacalo hipo, A daquela E xa vas aí, por si aproveitar queres alguna? probalo, E vamos a acompañalo por facer un símil como se fose un pouco de queixo con marmelo, pero vai ser unha torta de queixo Queixo? cunha salsa de marmelo, Ah, vale. pero marmelo e laranxa. E laranxa. Préstalle ben, moi ben. Sí, mira. Pois vamos eu a... dixen eu, mi madriña, debe de ser este tempo tan raro que tivemos, verdade? Que lle prestou, sentoulle ben, nin que tuveramos en Valencia. Bueno, oiches. aquí en Galicia dásenos moi ben os cítricos, Sí. De feito, os nosos limóns, que son moi especiais, bueno, xa, dalle. O que pasa é que teño medo A ver, que che vamos goste probar. e que me leves a mitad do queixo. Bueno, vou ir facendo aquí o preve, vou ir metendo... Ben me chegaba, vamos- ainda que levar ben che chegaba, dixo. Bueno, muller, xa sabes que eu pa ti é o que faga falta. Pero de vez en cando veiteme traindo tuppers porque xa estou quedando sin eles, Ui, que bo, mi madriña. Está moi bo, A verdade... Como vai estar a tarta? Oh, pues mira, vamos a engadir unha rabiña de canela A torta. tamén. Que ás Aquí veces tamén no dixo. preve. Moi ben. E despois un pouquiño de auga. Un pouquiño pero de auga. un pouquiño, para que se vaya desfacendo o marmelo. Aí, porque agora o resto que lleva a botar de auga, vou Botas meter... de... Sí. Ai, moi ben. Pero- Pois mira, eu comín un lote de laranxas este ano, Moitas. E mandarinas moitísimas tamén, porque claro, ainas e gustan, este ano tan máis boas que nunca, de verdade. Anda, será porque hai máis sol, máis calor ou... Pois non o sei, a min me prestando máis que nunca, mira como teño a pel Home, da ti- vitamina É C. que ti que te coidas, pois mira, eu... Oiches. Teño A ver. fatal, Eu vou ter Dela que... moi apagada, faiche falta Sí. máis vitamina C. Eu creo que me fan falta naranxas, pero ir a comelas a Valencia. Tamén. Fan falta vacacións. Eu creo que Tamén, sí. tamén. Bueno, mira, voulle botar un pouco de reladura tamén da naranxa. Vale? E despois o xugo tamén. Claro, e agora vou no
partir a metade e voulle botar o xugo tamén, mira. Ah, Xa moi verás que- Vale, que se non lle preve- botache a auga toda, oiches? Claro, Mira que porque ben che vin. agora o resto de auga que lle vai meter, meto yo do zume de Vale. laranxa. Pois, a ver, é moi importante comer vitamina C, tomar. Porque, Moi ben. mira, a vitamina C non xera o propio corpo, nós non a xeneramos. Ni na almacenamos, tampouco na gardamos. Porque se tes un exceso, se tuveramos un exceso de vitamina C, méxase. Anda. Entendes? É daquela, é por iso é moi importante comer froita cada día. Claro. Estáme recordando cando me decía a miña nai, toma o sumo que se van a marchar vitaminas. Vitaminas, Claro. bueno, eso xa pasou a historia tamén. Pero é verdade, eso que nos din das 5 pezas de froita ao día. Moi importante. É de verdade. Mira, eu agora xa cambiei os almorzos. E xa non almorzo, bueno, a ver, algunha torrada ainda cai de vez en cando, pero procuro Bueno, almorzar froita. Pero os hidratos de carbono tamén son vos, Sí. no seu Na súa límite, medida, na sí, súa sí, medida, sí. pero sí que son vos tamén. Precisamos unha Todo. alimentación complexa e completa. É variada. Sí, sí. Así, sobre todo, que haxa lácteos, Sí, queixiño... no, xa te vemos que a ti os lácteos vanche ben, eh? Que está moi bo, mi madriña. Hombre, está... Este cachiño pequecho non me podías dar, Bueno, si te pos así, xa que me ves a dar un consello e me ves a axudar ca miña pel, Non vou a é ter nada. que... Pero mira, pa Eu- vitamina C que teño, solo que comela ou teño que frejar as naranxas pola cara? Non, Como é? non, hoxe non hai veci consello, hoxe de beleza. Non, hai na que comer, hai que comer a froita a diario. E despois para o corpo tamén, que estuve lendo, estuve me informando, porque dixen, home, tanta mandarina como, algo me fará. ten que ser boa. E É ademais, antioxidante, antienvellecemento, e tamén axuda na pel a produción de coláxeno, Ah, que que é que bo. nos aguanta así da cariña tersa. pois debe ser a mí o que me falta. Menos mal que a miña barba me tapa, que senón... Pero bueno, tamén din que é moito mellor comer así a laranxa ou a mandarina que tomar o zume, non? Sí. Porque o zume, ao final, ten moito azúcar e perdemos tamén de tomar a fibra vegetal que nos aporta se Claro. comemos a laranxa. A máis da pel, porque esta peliña, esa telilla que trae, entendes? Aí tamén está toda a vitamina. Sí. A mí, sabes como Claro. me gustan máis as mandarinas e as laranxas? Cando máis dan peladas. Ai, xa máis a mí. Claro, home. Ai, ui, xa máis a mí. A min. Ai, pero... Está máis de que pasa. Pero, pois, estás o arcendo nas mans todo o Pois día. igualito, sempre collo unha mazán e dixo yo, oh, meu Manuel, sabes, Manu, tálame aquí a naranja, fai, Sí, por favor. que se me estropean as uñas. No, ti tamén espabilada eres bastante. Tes un santo na casa, a verdade. Meu pobre. Bueno, A verdade é que sí. pois É mira, que se che esta... sale facendo marmelo. Ahora sí, fíxate, xa casi non vemos o marmelo, se está desfacendo no medio de Mira, pai. do zume, deste pouquiño de auga, a canela, o que facemos é darlle un pouco de sabor. Isto que vamos facer é para despois acompañar, unha vez que temos a torta xa feita, Sí. pois botarlle o preve por riba Por para riba. acompañar. Sí. Vale, moi ben. Que che parece? Bueno, eu marcho, deixote. Bueno, Levo pois cachiño. nada, eu vou ir Para aquí casa. rematando. Nada, quédame a salsiña, nada, que se desfagan 2 minutiños, e a tarta por aí lle quedan 15-20 minutiños, e Xa xa, está. xa teño Pois eu todo listo. marcho. Despois veño, facemos un cafeíño e veño. Bueno, perfecto, xa me Vale. gusta que a torta esta creo que vai quedar moi ben. Vale, veña, chao. Bueno, pois xa vedes, isto é moi sinxelo. Xa temos o preve casi feito. Nada, 2 minutiños que ferva un pouquiño e se desfaga de todo o marmelo. A tarta nos quedan aí pois como uns 20 minutos no forno e tan pronto teñamos a torta feita, vémonos na mesa. Tomade nota, así se fai unha torta de queixo Arzúa Ulloa con preve de marmelo e laranxa. Nunha pota, poñemos a metade da nata co queixo ata disolvelo. Retirámola do lume e engadímolo o resto da nata. Nun cunco, batemos o queixo crema máis o azucre. Agregamos ovos, fariña de millo e a mestura de nata co queixo Arzúa Ulloa. Vertemos a mestura nun molde e enfornámola durante 45 minutos co forno xa quente. Para facer o preve de acompañamento, cociñamos todos os ingredientes nun cazo e reservamos. Bo proveito! Hoxe é un deses días que estou moi contento, porque sei que esta torta a ides a facer na vosa casa. Mirade que torta. Vamos a sacarlle un anaquiño deste papel para empratar moito mellor. Pero deixarlle o papel porque queda un pouco máis rústica, non?
Mirade que pinta que ten. Bueno, esta salsiña, este preve de marmelo. Buah. Vamos a cortar un anaquiño. Teño o equipo aquí todo salivando. Hai dous ca lingua no chan. Buah, mira. Que pintaza. Vamos a ver si quedou como o queixo que usamos. Xugosa, cremosiña. Vamos a ver si somos capaces. Buah. Isto é... Mirade que pinta ten esta torta. Como as que se levan hoxe en día. Cremosa. Bueno, non creo que aquí esta non dura nin 15 minutos aquí. Un pouquiño deste preve de marmelo e laranxa, das laranxas que nos truxo a veciña, que seguro que non tarda moito en vir a buscar un anaco para ela. Pois aquí tendes esta torta de queixo Arzúa Ulloa co preve de marmelo e laranxa. Sinxela. 4 cousas que temos pola casa. 4 ingredientes que son fáciles de atopar. Sinxela de facer. Probade a facela cos nenos da casa. Xa veredes como é un espectáculo e están entretidos, están axudando. Bueno, é algo que une moito a familia. Así que, como os digo, familia, vémonos mañán e recordade, paso lista.